Hablando de opciones que nos planteamos en este nuevo año, habrá quien, sin duda, piense en, ¿por qué no?, conseguir un puesto de trabajo y un puesto fijo y para toda la vida. Bueno, no es cuestión cualquiera, ¿eh? Dice una estadística que buena parte de los jóvenes prefiere la seguridad de un trabajo fijo a mejores sueldos. Habla una estadística que se ha conocido estos días que un 40% de los jóvenes desearía poder aprobar unas oposiciones. Y hablando de oposiciones, pues vamos a saludar a nuestro primer invitado hoy en el programa. Es Alfonso Villares, está al frente de Nos Oposiciones en Lugo y lo saludamos a esta hora. Alfonso, ¿qué tal? Buenos días. Hola, muy buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Es verdad que dicen las estadísticas que buena parte de los españoles desearían tener un empleo como funcionario en la función pública, un empleo que les garantice la estabilidad laboral a lo largo de su vida. Esto no es nada nuevo, ¿no? Pois non, a verdade é que os últimos anos están sendo bons anos en canto a ofertas de emprego público das distintas administracións, tanto como do Estado, autonómico e, bueno, pues despois sanitario ou de educación, e, por lo tanto, pues, moita xente aproveita a oportunidade para preparar unhas oposicións e atopar un emprego estable, e non só un emprego estable, sino un modo de desenvolver unha carreira profesional tamén satisfactoria, porque, evidentemente, pois cos traballos que se desenvolven na administración se contribuye a unha sociedade mellor e máis eficiente, non? Tanto no ámbito educativo como no ámbito sanitario ou, bueno, o mismo de xestión e administrativo. Claro, e é certo que a oferta das administracións públicas agora é variada e amplia, dende logo máis amplia que hai uns anos, porque saen máis prazas, non? Efectivamente, recentemente, pero moi recentemente, é dicir, tanto como o 31 de decembro, publicouse no DOGA, pois dúas ofertas públicas, en caso de Galicia, unha a do Sergas con máis de 1.157 prazas, e no caso da Xunta, pois con máis de 1.900, das cales 583 son de acceso libre, co cal é unha oferta moi amplia, moi variada, porque todo ese número de prazas, evidentemente, se desglosa por distintas especialidades, que van, pois, desde algunhas que requiren titulacións específicas a nivel sanitario, pois, como pode ser técnicos de farmacia, como pode ser enfermería, auxiliar de enfermería, etc., pero hai outras moitísimas onde non é necesario ter ningún tipo de titulación, ou simplemente con ter 18 anos, ou outras, pois, nas que con ter o título de graduado en educación secundaria, pois é suficiente, co cal todo elo pois é unha oferta de posibilidades moi amplias que, bueno, pois moita xente, dende logo, intenta aproveitar, pois, embarcándose na preparación destos procesos selectivos. Claro, cales son as oposicións que teñen máis demanda, máis que suscitan máis interese? Porque hai oposicións tanto para a Xunta de Galicia, para Correos, para Policía Nacional, Policía Local, hai moitos tipos de oposicións. Cales son as máis demandadas, as máis solicitadas? Pois eso vai moitas veces en función da oferta que hai. Pois imaginémonos que salen de repente 500 prazas de auxiliar administrativo, pois esa de repente pasa a ser unha oposición moi demandada. E tamén despois son moi demandadas aquelas especialidades nas que non se require unha titulación específica, como pode ser simplemente o certificado de escolaridade ou título de graduado en educación secundaria. Ese tipo de oposicións, como pode ser eso, pois, celadores, pinche, cociña e limpeza, auxiliar administrativo, son sempre prazas tamén moi demandadas, porque a preparación de algunha especialidade nos pode tamén despois servir para presentarnos a outras. Entón, bueno, pues é como facer un pack de que un prepara unha oposición, pero lle sirve para ir a varias especialidades. Entón, pues xa digo, todo ese tipo de especialidades máis xenéricas son tamén moi demandadas, porque, entre outras cousas, tamén nos últimos tempos a administración está ofertando moitas destas plazas, un número importante, polo tanto, anima a xente a preparar. Bueno, e como se deben afrontar unhas oposicións, Alfonso? Porque en moitos casos ser un bo estudiante, por exemplo, non garantiza ou non é suficiente para sacar adiante unhas oposicións, non? Alguén que veña de facer os seus estudos e que diga, bueno, eu teño boas notas e demais, dáseme ben isto de estudar, ás veces non é suficiente, non? Fai falta, bueno, constancia, planificación e demais, non? Pois para nós eso é absolutamente fundamental, o que acaba de sinalar. É dicir, hai tres variables que para nós son fundamentais a hora de valorar o éxito, a hora de preparar un proceso selectivo. Un é contar cun equipo docente, é dicir, preparadores, pois que coñezan ben
a materia que van a preparar, e non só que coñezan ben a materia, sino tamén as estrategias de preparación, estrategias didácticas que moitas veces son fundamentais para que o alumnado poida rentabilizar ao máximo o esforzo de estudio e rentabilizar a hora de ir preparando pues, eses temas. Ese é un elemento fundamental. Outro elemento fundamental é a planificación que se fai desa preparación. É dicir, un ten que saber que preparar unhas oposicións leva un tempo, que se necesita dunha constancia e que é fundamental pois facer unha secuencia de preparación axeitada, porque non é o mismo empezar por un bloque de temas que por outros, porque hai moitos temas que son chaves para outro, e, polo tanto, que haxa unha boa planificación, que haxa unha secuencia de simulacros, é dicir, de ir preparando o alumno nas distintas probas que se teñen que afrontar, e, polo tanto, simulando a realización desas probas é outro dos elementos fundamentais, e tamén, por suposto, como elemento principal, a propia persoa que decide preparar a oposición ten que ser consciente que este é un traballo que hai que botarlle tempo, que leva a súa estrategia de preparación, que é necesario estar concienciado e saber que ese traballo, ao mellor a primeira vez non é o éxito que un esperaba, porque ao mellor non obtén praza, pero saber e ser conscientes de que a insistencia e a perseverancia é un elemento fundamental para obter éxito. Calquer persoa que se decida a preparar unha oposición, ao noso entender, o que debería facer é sempre recoller información, distintos lugares onde pode preparar, que tipo de oposicións pode preparar se non o ten claro, informarse ben, porque, os requisitos, os tipos de examen que hai nas distintas oposicións, a veces condicionan a elección desa persoa para escoller unha ou outra. Por lo tanto, sempre recoller información, tomar unha decisión de preparar e a partir de aí saber que son uns meses, cando menos, de traballo constante, porque isto das oposicións é constancia. Son meses de traballo constante, aínda que, e iso é algo que moitos inciden tamén nelo, non hai que renunciar tampouco ao tempo libre, non? Porque ao final pode un absorberse tanto dentro do estudo das oposicións que perde efectividade porque non ten tempo para desconectar un momento, non? Absolutamente, é dicir, a oposición é unha carreira de fondo, nunca é un sprint, polo tanto, hai xente que a veces empeza nos primeiros meses con moitísima intensidade, pero esa intensidade non se pode manter ao longo do tempo. E, polo tanto, do que se trata é chegar ao momento do examen nas mellores condicións de coñecementos e tamén mentais, porque se un chega extremadamente agotado, cansado, estresado, vai a rendir moito peor. Polo tanto, sabendo, que como media 10, 12 meses para preparar unha oposición, depende un pouco tamén da complexidade da mesma, pero así como términos medios de 12 meses, hai que saber que tense que chegar en boas condicións ao mes 12, non no mes 5 nin no mes 6, e, polo tanto, iso requiere dunha planificación, e, sobre todo, aí é fundamental, sempre por parte, no caso das academias, de ir pautando e de ir acompañando ao alumnado para que, sepa regular ben todo ese nivel de estudios, porque unha das cuestións importantes que tamén hai que ter en conta é que ao largo destes procesos, calquer opositor ou opositora vai a ter momentos de dudas, de incertezas, a veces o acompañamento, a palabra amiga dun preparador, dunha preparadora ou dun compañeiro, axuda moito a poder continuar ese camiño. Por lo tanto, é un elemento tamén importante, porque, ahora mismo, todas as centros que nos dedicamos á preparación de oposicións, estamos ofrecendo sempre a posibilidade de unha combinación en xeral vista de presencialidade e tamén virtualidade a través dos campos virtuais, que é unha cuestión que aporta moita flexibilidade ás preparacións porque permite afrontar a preparación desde calquer lugar e en calquer momento. Isto, desde logo, é unha cuestión importante. Pero non podemos perder nunca de vista a importancia da presencialidade. Por lo menos en nosa oposición o temos moi claro que o feito de que un alumno acuda a prepararse presencialmente sempre que poida vai a ser un elemento moi, moi positivo, porque non é só o contacto directo aí co seu preparador ou preparadora, sino tamén cos propios compañeiros, e ese elemento de interacción é un elemento moi favorable e que axuda a manter esa intensidade e a manter esa constancia na preparación. Por tanto, nós sempre advertimos que para nós é importante e fundamental que se poida asistir presencialmente. Mais alá de que, evidentemente, ofertamos tamén a posibilidade de poder conectarse a través do campus virtual, en directo ou visualizarla despois, pero
tendo en conta a importancia desta presencialidade. Claro. Bueno, para rematar, ademais, supoño que tendo en conta as distintas prazas que se ofertan, claro, o perfil dos opositores é moi variado, non? En nos oposicións, o perfil que tedes de estudantes, supoño que é moi diverso, non? Pois, efectivamente, nos últimos anos houve unha incorporación moi importante de tramos de idade que antes non eran habituais, como pode ser 30-40, 40-50, é habitual ese perfil de xente máis alá do habitual pois recién titulado, que con 20 no tramo 20-30 anos, pois decide preparar as oposicións xa como primeira opción pois de saídas profesionais. Pero tamén hai que ter en conta que últimamente hai moita incorporación de xente que xa está no mercado laboral e que decide pois intentar buscar outra vía de saída a través da administración pública no que é preparando unha oposición. Claro. Bueno, pois moita sorte a todos eles, a todos os que neste 2025 se decidan tamén por preparar unhas oposicións. Alfonso Villares, nos oposicións en Lugo, foi un placer, moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas gracias a vos e feliz ano a todos. Feliz ano.